Boa tarde, gracias por vir en xeral e máis ainda un día como hoxe, con esta tarde que fai. Bueno, hoxe acollemos a presentación do proxecto As Lavandeiras, que é un proxecto de cooperativa de vivenda que van a presentar Roy Ramón, que ambos son arquitectos e que están participando desta cooperativa. E, bueno, creemos interesante acoller este acto porque, bueno, a mí me se escapa que a cuestión da vivenda e do acceso a vivenda ou da exclusión dela hoxe, bueno, pois é un dos temas aos que desde logo debemos estar atentos tamén desde o asociacionismo cultural. E, bueno, viñen a presentar un proxecto que, ademais de ser singular, un proxecto bastante local porque teñen pensado para facer aquí no barrio de Xuxama. Fixeron varias presentacións xa na Coruña, pero, bueno, entendemos que tamén podía ser interesante poderlos aquí. Entón, bueno, cando queiras. Buenas. ¿Cómo estás? Non, estamos igual. Vale. Bueno, pois nada, moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos. Gracias por apoiarnos aquí na Alexandre Bóveda. Bueno, eu son Roy. Imos falar tamén, pois, o que comentaba aquí o compañeiro, dunha cuestión que nos atravesa a todas e a todos, que é o tema do acceso á vivenda. Nun momento no que está en crise, no que a vivenda convertiuse nun activo de investimento e nunha fonte de rendas, proxectos como o noso volven poñer un pouco no centro o dereito á vivenda. A nosa cooperativa chamase Outra Forma de Vivenda. O proxecto, que tamén podedes buscar, ten web propia, chamase As Lavandeiras. Bueno, para comezar, imos falar un pouco de que consiste o cooperativismo, que é un movimento que xorde a mediados do século XIX, vinculado aos movimentos obreiros, espállase por Europa, consolídase no período entre guerras, ten unha importancia sobre todo no Uruguai. Nos seguramente soemos exemplos de cooperativas de propietarios, cooperativas asociadas a sectores profesionais, cooperativas de mestres ou cooperativas de funcionarios, cooperativas de unha empresa. Bueno, a nosa cooperativa diferenciase deste modelo en que estas cooperativas de sectores profesionais parten duns costes previos de adquisición de solo, aínda que asumen entre todos os cooperativistas o desenvolvemento do inmoble. Estas cooperativas extínguense no momento no que remata a obra. Ademais, son proxectos edificatorios que, en xeral, son moi convencionais, non teñen espazos comunitarios. O noso proxecto e o modelo de cooperativas de vivenda en cesión de uso distanciase deste tipo de edificios precisamente nestes aspectos, en que, por unha banda, nós non adquirimos o solo, temos unha cesión dun terreno. Por outra parte, a cooperativa permanece durante toda a vida, durante toda a trayectoria do proxecto. E, por último, tamén, nos espazos comunitarios. Os espazos comunitarios son unha das pezas centrais deste tipo de proxectos. Nada, quenes somos? Pois, para nós é moi importante recalcar que somos unha iniciativa cidadá, sen ánimo de lucro, unha iniciativa formada por persoas da cidade, que decidimos agruparnos por compartir unha problemática común en torno a vivendas. Dende esta posición é importante marcar que estamos dentro da economía social e solidaria e que non buscamos unha rentabilidade económica do noso proxecto nin desta promoción. O noso beneficio é habitar as vivendas que imos promover entre todas as persoas socias. Por iso, os nosos valores, os nosos obxectivos, o noso obxectivo é garantir unha vivenda digna e accesible fora das lógicas especulativas do mercado, promover este tipo de vivendas para todas as persoas socias que formamos parte do proxecto. Bueno, como se consigue isto? Principalmente mediante un instrumento que é o réxime de cesión de uso. Como dicía, a nosa cooperativa ten un dereito de superficie sobre un terreno que está ubicado en Xuxán. Este dereito de superficie está limitado no tempo, a 50 anos, e esta ferramenta o que permite é que non haxa propietarios.
non hai un propietario individual, a cooperativa non é a propietaria do terreno, senón que é usufructuaria durante un tempo determinado, 50 anos. E por outra parte, as vivendas tampouco son propiedade de ninguna persoa, senón que cada persoa socia da cooperativa ten un dereito de uso de cada unha desas vivendas limitado no tempo. Deste modo, bueno, non é un proxecto asistencialista, é un proxecto pensado dende o colectivo, dende o común, para dar unha resposta ás persoas que formamos parte desta cooperativa e que decidimos agruparnos para promover este edificio. A propiedade colectiva, como dicía, é o eixo que permite desenvolver o proxecto. É o mecanismo que temos para blindarnos contra a especulación, xa que non vai haber unha propiedade, non vai haber un rendemento económico, ninguén vai poder subarrendar as súas vivendas, nin obter un beneficio económico deles. É un proxecto xestionado dun modo colectivo no que todas as persoas socias tomamos decisións e implicámonos no desenvolvemento e na materialización do proxecto final. Tamén isto xera un sentimento de corresponsabilidade, en tanto que é un ben común do que todas temos que coidar. E por simplificar un pouco, o dereito de uso, digamos que está situado a medio camiño entre a compra e o alugueiro. Entre a compra, porque non é necesario facer un investimento inicial elevado, non implica un endeudamento individual das persoas socias, e tamén está arranxado do alugueiro no sentido de que, ainda que temos que pagar unhas cotas para amortizar o crédito entre todas, estas cotas son estables, mantéñense no tempo e non xeran unha sensación de inestabilidade. Por lo tanto, permite desenvolver un proxecto vital a longo prazo. É dicir, sitúase a medio camiño entre eses dous modelos e rompe ese binomio clásico no que parece que só existen dúas opcións no mercado tradicional: ou compras ou alugas. É unha forma que temos tamén de crear este sentimento de pertenza ao proxecto, xa que, ainda que non sexas propietario, sí que vas a ser usufructuario, vas a ter o dereito de uso e de gozar desa vivenda durante toda a túa vida. E, bueno, o que comentaba, o noso proxecto, en concreto, está situado nunha parcela de Xuxán. Esta parcela foi licitada polo Concello da Coruña o ano pasado, gañamos o concurso, a licitación, e temos un dereito de superficie durante 50 anos.
E nada, agora Ramón vai falar un pouco da trayectoria do proxecto, dende que se iniciou e do momento no que estamos actualmente. Moi ben. Se escoita ben esta distancia. Bueno, pois, de todas maneiras, tamén vou puntualizar. Imos facer unha presentación en xeral un pouco breve, de tal maneira que tamén logo remate, pois xa non sei un espacio que seguramente tedes alguna pregunta sobre algún aspecto en concreto, pois o comentamos. Bueno. Agora, iso, vamos facer así para chegar ao teu momento actual, un pequeno resumo de que como se formou, como se xestionou outra forma de vivenda dende os seus inicios, que os seus inicios foron hai xa máis de 10 anos, no ano 2015. E daquela, este modelo que acaba de comentar Roy, Cooperativa de Vivenda Colaborativa en cesión de uso, en Galicia, pois non había nada, tampouco todavía hai agora nada aterrizado, pero tampouco había ni sequera no Estado moitos exemplos, non? É como decía Roy, un modelo que ten máis de 60 anos de antigüidade, que nos países onde se desenvolve pois se vai reproducindo moito, e aquí no caso máis próximo que temos é o de Cataluña, que foi Cataluña, Madrid, que foron aí replicándose no ano 2004, e pois iso foi unha das cousas que fixemos aos comenzos. Eso, pois aí 10 anos o que principalmente o que dedicábamos era a coñecer o modelo, a coñecer xentes e proxectos que estiveran divulgando ou habitando en algúns casos este modelo, a coñecelo, tamén dando a coñecer, divulgando un pouco sobre esta alternativa habitacional que se existía daquela, e logo, ao final, durante os anos, moita labor tamén de, aparte desta formación e divulgación, de cohesión do grupo, de facilitar redes, tamén de ir dándolle, moldeando as diferentes partes que ten este proxecto, porque, como decía Roy, é absolutamente autogestionado, e iso quere decir que temos que pensar como queremos vivir, deseñar os espacios, buscar a maneira de pagar todo isto, temas da formación da cooperativa, que tamén estes últimos 10 anos é algo que non inmediato, vamos, que tamén elaboración dos estatutos, aprobación, etc. Son cooperativas que aquí en Galicia non había deste tipo, entón a traballo con a administración. E outra das cousas que, non sei, diría que as máis divertidas dos últimos anos é a realización de tamén diferentes obradoiros para abordar, para ver aí como comezamos a afrontar temas principalmente entre terceiros, o tema económico, o tema da gobernanza, da xestión grupal, porque isto é un grupo que, pois eso, hai 10 anos, o mellor seríamos alrededor de entre 5 e 10 persoas, agora somos máis do doble, e entón, bueno, esos mimbres dese grupo motor que lle deamos forma a unha maneira de organizarnos que perdure no tempo e que tamén valga para futuros imprevistos que non podemos conocer, non? Pode pasar dentro de 30 anos, pero ter as ferramentas para poder abordarlos. E a terceira das patas destos obradoiros é a parte da materialidade, o sea, do propio edificio, non? Durante este tempo se buscaron diferentes maneiras, maneiras de tipos de solo, lugar, etc. Sí que se tiña como unhas premisas tres principais, que era a de que o proxecto estivera no término municipal de Coruña, o, bueno, por unha banda, recorta moito buscar solares terreos e falar con a administración. Outro aspecto que se acordou xa nos inicios é que fora un proxecto interxeracional, buscar tamén a diversidade, non só que non fora este tipo de proxectos tamén se amolda moito, funciona moito tamén un colectivo específico, non? Chamar de senior, chamar de movimentos, etc. Neste caso, pois eso, acordouse que fora interxeracional para que houbera todo tipo de perfiles, idades, etc. E a terceira pata é que fora
que tivese un peso do público, o sea, que a administración estivese implicada. E aí, pues, bueno, se falaron con 3, 4 gobernos incluso, o sea, que pasaron anos, e finalmente, o ano pasado, en febreiro, creo que foi, que se convocou unha licitación para poder optar a 3 solares na zona de Xuxán, o que antes era o ofimático, e bueno, pois o grupo motor daquela decidiu arriscarse e ir a ver se se podía ter este solar. Para iso, pois, elaborause un anteproxecto pois é un nivel de definición relativamente alto do edificio para optar a este chan. Foi en verán cando se presentou no primeiro trimestre e foi en verán cando se concedeu o chan. Con cual, isto é un fito, estamos falando do verán de xullo, creo que foi xullo do ano pasado. Aquí hai un fito que nestos 10 anos de historia da Transforma Vivenda, pois que cambia radicalmente, porque xa tes o chan, vas tendo o grupo e hai uns prazos, neste caso impostos por prego da administración, que xa che marcan uns tempos. E entón é como que a cousa, evidentemente, pois é real. É real, aí xa hai solar, hai pisos, entón hai que darle forma. E entón, estamos, vale. E imos contar un pouco o proxecto que deu, bueno, o que se obtivo o solar, e logo do proxecto tamén continuamos co momento no que estamos actualmente. Isto, como decíamos, é na zona de Xuxán, no Ofimático, é un barrio que ainda está medio existir, que está aí construindo, que, bueno, un pouco normal, que máis ou menos sabes onde está, o lado de Mato Grande. E neste caso, pois, tiña unha parcela de forma triangular, que bueno, con unha boa orientación, unhas boas comunicacións, e o que nos, bueno, o que posibilitaba tamén, pois, aproveitar a situación, a conexión por todos os barrios, con algúns equipamentos que son necesarios, como el tema comercial, sanitario, bueno, etcétera, deportivo tamén. E para darlle forma, o que fixemos foi, pois, comezar con un traballo participativo de que é o que cada persoa que imos habitar quere como individuo dentro do espacio, por así decirlo, privado, e que é o que queremos en estes espacios nos que queremos mesturarnos. Porque a base do proxecto, para que sexa colaborativo, a base do edificio é que se fomente a comunidade, é dicir, que se viva en unha zona onde coñezas os veciños, onde teñas confianza e onde has espacios para compartir determinados usos, incluso algunhas que poden sair fora do lugar máis privado. Para isto, pois iso, unha serie de obradoiros, de talleres, onde decidíamos, pois, dentro de unha vez definido que é o mínimo que necesitamos, pois, cales son aqueles usos que podemos compartir. E ao principio, pois, saían cousas, pois, de todo tipo, que logo, o ir dándolle forma e ir vendo tamén o que supón iso a nivel espacial e a nivel económico, pois se van un pouco equilibrando. Bueno, e outra cosa que se quería ter no proxecto de unha maneira con moito peso é que o edificio estivese de alguna maneira o máis aberto a sí mismo e ao propio barrio. E isto como se pode facer? A principal estrategia, as dúas principais estrategias, é que as plantas baixas sexan moi permeables, tanto para a veciñanza como para incluso dentro do propio edificio, que haxa lugares onde poden pasar cousas máis comuns, non? Neste caso contemplamos que nas plantas de acceso pois haxa unha zona de apartado de bicicletas, de taller de bicicletas, de espacio para reciclaxe, para manualidades, etc. Por outra banda, unha zona con unha sala de reunións, que tamén pode ser un comedor común, unha cociña,
nun local que pode estar máis aberto ao resto do edificio ou máis pechado para unha reunión e que a súa vez tamén un lugar que pode estar aberto ao resto da veciñanza, ao resto do barrio, para facer actividades con o resto do barrio. E despois, unindo con todas as plantas, un pouco, bueno, claro, que máis que temos de diante, dende a planta baixa, onde está o patio, que máis alá de que sexa un patio simplemente de ventilación, que se busca que sexa un patio que comunica tanto a planta baixa como todas as plantas, non? Os corredores das plantas onde están as vivendas, e que esta, bueno, unha imaxe da planta baixa, onde, bueno, eso, pues, as entradas que sexan que teñan relación co resto do barrio e que sexan lugares de encontro, non? Como hai certas no edificio, pois é igual, tanto para os nenos dar un pouco máis o seu aire e, bueno, é un lugar onde aquí facilmente, pois, eso, comida, reunións, zona de traballo, etc. Logo, outras das zonas comunitarias que na azotea, na planta superior, pois se plantexa unha zona de horta comunitaria, cunha cociña máis de exterior, máis de grella, non? De barbacoa, e zonas para manter unha lavandería e un tendal común, pois para, bueno, pois tamén se precisa producir ou para quitar ese espacio dentro da idea para outra cosa. Logo, nas plantas de vivenda, hai outra serie de locales integrados que son tamén para zonas comunitarias que teñen uns servicios un pouco máis menos bulliciosos, non? Que sexan, pois, zonas para, bueno, cuartos ou habitacións para convidados, cuartos para cuidadores, zona de traballo, etc. E logo, fora das zonas comunitarias, cada unidade de convivencia, pois, conta co seu espacio privado. Son espacios, pois, que, bueno, por xeral, hai moita, tamén buscouse, igual que o edificio, que pretendendo que dé a resposta a diferentes perfis, diferentes necesidades, pois que haxa tamén bastante variedade nas tipoloxías de vivendas. Isto, pois, que haxa vivendas de un dormitorio, dos dormitorios, tres dormitorios, que podan tamén amoldarse bueno, que vai cambiando a vida de cada persoa que o habita, os mobiliarios, cunha zona así de zaguá máis aberta, menos pechadas, e non se quera configurar. E logo admite o edificio unha serie de estrategias de variedade tipolóxica. Isto é, pois, porque, como decía Roy, pois, isto vai ser para uso das persoas socias durante como mínimo 50 anos. Entón, seguramente haxa cambios, ou seguramente a xente que vai habitar dentro de 40 anos non vai a ser a xente que estamos agora aquí falando do proxecto. Entón, que o edificio poda permitir cambios, pois é algo, pois, importante a ter en conta agora. Nese sentido, nomeadamente sobre o tema das vivendas, pois, a parte da propia permuta entre socias, se se dá o caso, logo unha serie de espacios comunitarios no medio das plantas, que son de menor tamaño, teñen un tamaño dunha habitación grande cun baño, e que esas salas comuns, pois, chegado o momento, se nunha familia, pois, decide ou ten, por que sexa, máis necesidade de espacio, pois, incorporar esa zona comunitaria, ou traer que poda ser de dous dormitorios a tres, ou de un dormitorio a tres. E logo, outras estrategias que igual agora tampouco. Entón, un pouco con isto que temos o que acabamos de comentar así un pouco, é o anteproxecto que presentamos o ano pasado, que non deron o chan. Unha vez que non deron o chan, pois corre o tempo e nos dan un plazo, ao final, un plazo que agora, neste primeiro trimestre do ano no que estamos, pois presentaremos o proxecto para a solicitude de licencia de obra. E unha vez que nos dá a licencia de obra, pois temos 2 anos para construir o edificio. Isto fai, pois, que agora mesmo, por unha banda, estamos con moita ilusión, pero un montón de traballo por riba. Inicialmente, unha vez conseguida a licitación, o principal traballo que tivemos é o de divulgar e difundir o
proxecto para ampliar as persoas socias a vivir no edificio. Daquela, pois, bueno, seríamos un mellor unha mitad, un tercio, que somos agora, e actualmente pois xa temos un número bastante elevado que son poucas as vivendas que quedan por adxudicar. E agora no momento no que estamos co proxecto básico, pois por unha banda de seguir co deseño. Estamos agora participando a semana pasada de talleres, de obradoiros, por arquitectura, por facilitación, para rematar e darlle forma a esas cousas flexibles que víamos, de maneira que presentar o proxecto. E o seguinte que teremos por diante pois é de sempre, e isto incluso unha vez que habitemos o proxecto, de cohesión e de gobernanza do propio grupo, é algo que hai que realizar sempre. E outro tema é o tema económico de financiamento que agora estamos pegando as portas de Moderna Ética para que habrá que falar todo isto. E igual se isto casi por ir remate isto, como por comentar cousas de... Bueno, incomite no proceso. Isto foi pois comenzar un proxecto, un modelo que non é coñecido, que non hai nada que poda habitar e tocar, pois é unha banda difícil de transmitir a xente para que integre, para que coñeza a cooperativa, para que se quede a sumar a cooperativa, pero por outra banda tamén non solamente a nivel de ciudadanía, sino a nivel de administración, pois hasta certo punto problemático, pois porque non hai normativa adaptada a este modelo, as administracións pois custa dar facilidades, porque ao final, que non se poden apoiar en leis porque non están escritas. Aquí en Galicia, non hai outras autonómicas, en Cataluña, pois que teñen moito máis avanzado. E logo tamén, non sei se isto, bueno, pois un inconvinte, pero a mí casi pareceme ata algo máis ventaxoso, que é o tema da autoxestión, que todo, un proceso absolutamente transparente, porque todo o que hai que conseguir para chegar a materializar, pois temos que facelo nós. Entón, o tema económico non hai ningún truco, hai que pagar este edificio, son algo de 6.500.000, máis as subvencións que descontarían dese total, cunha aportación que estamos falando 15% sobre os custes totais, máis ou menos, non sei se está recollido no folleto, pero penso que andaba entre 15.000 e 22.000 euros de cheque inicial. E que, claro, tamén estes números como saen, pois de iso, de que esta promoción hai que pagala, entón hai que falar con entidades, sobre todo con Moderna Ética, e o total o que se traduce que te dá un crédito a 30 anos. Entón, para ese crédito, se paga unha serie por adelantado, e logo o resto, que son as cuotas estos de alugueiro, que o principal é a devolución do crédito. E logo, bueno, isto da autoxestión, o tema económico, é algo que, claro, como non somos especialistas, é algo que casi dicimos de primeiro, pero logo todo o demais da como tomar decisións no grupo que cada vez se vai ampliando, que tamén é un reto, como darlle forma ao proxecto tamén, como apoiar xente nova, ao final todo é un traballo laborioso, diría casi ventaxoso, porque por un lado te dá para coñecer, para moderar, para que se transparente, para que a xente coñeza como se pode chegar a facer isto, e que se nate tamén. Sí, bueno, moitas das dificultades realmente veñen polo descoñecemento do modelo e porque todo está pensado, digamos, dende esa lógica de un mercado ou alugar, non? Entón, todo que escape desa lógica, intente desmercantilizar vivenda ou crear vivenda fora das lógicas especulativas do mercado, sempre ten máis obstáculos, non? Todo este camiño, principalmente o acceso ao solo, é dicir, dende as administracións que pensaban que non se podía facer,
dicían que, bueno, que non podían ceder solo para facer ese tipo de proxectos, para facer vivenda, ata agora que por fin conseguimos ter ese terreno. Sí, bueno. Non sei esta diapositiva. Bueno, Estás motivado? estamos motivados, iso se ha comentado. O único que bueno, sí, polo momento actual no que estamos agora, que son os retos que nos rodeando. E basicamente desos pés principais non hai ningún pechado, nin vai estar ningún pechado. Actualmente, polo tema grupal, temos, bueno, xa somos un número moi elevado, e aproximadamente o edificio está pensado para entre 31 e 38 unidades de convivencia. Agora mesmo, pois, o mellor hai ao redor de, non sei seguro, porque ao final os datos non ten resultados, pero hai 22, 25... 22 confirmadas, próximamente lista da gala. Entón, polo tema de ampliar o grupo, é algo que bueno, facemos continuamente, tamén porque se hai xente interesada, pois con unha lista de agarda, de maneira que se queda unha baixa, ou incluso para un futuro para outra promoción, dentro de outros anos, agardemos que haxa máis. E logo, por outra banda destos desafíos, o tema do que isto non, por unha banda queremos habitarlo o antes posible, pero que ademais temos uns prazos que cumplir, e entón todo o que ten que ver co desenvolvemento da parte proxecto técnico, non? Para conseguir a licencia, e o tema económico, que a súa vez tamén, como decía Roy, para o tema económico, pois hai algunhas liñas de axuda que hai que tamén tratar de conservar para que faga moito máis viable a promoción. E como comentábamos tamén ao principio, polas redes, este é un proxecto principalmente de vida, de convivir, vamos, de habitar, de cuidarse, pero pola complexidade que ten, nos soas non podemos, e nese sentido hai que apoiarse e tamén fornecer en redes que existen actualmente. A nivel de Galicia, creo que creamos, non sei, muchos anos, non sei, o Grupo Galego de la Colaborativa, algo que entre diferentes proxectos de persoas que queren promover este tipo de iniciativas, e tamén perfis técnicos, pois se va dando forma, e sobre todo compartindo experiencias, citos, problemas, etc. durante varios anos. A súa vez, hai outra rede a nivel estatal, que está habendo proxectos que xa están en uso, en activo, e que levan décadas expresándose coa administración, pois tamén un recorrido moi amplo, unha experiencia. E logo, a nivel tamén de estas mesmas redes, na Rede de Economía Colectiva Solidaria, a nivel de Galicia e a nivel estatal, participamos, e logo con outras entidades que máis de apoio local para este proxecto en concreto, como é a Cooperativa Social, de Arquitectura, 50 Pes, consultoras, de facilitación, a Xesta no económico, e entidades financieras, sociales ou financieras. E queremos, unha banda así tamén ser algo breve para agora e poder falar aí tranquilamente das preguntas que tiñades. E o que si tamén, por si queredes buscar algo máis de información, tes algún folletinho, pero na propia web de la bandeira, www.venda.org, hai bastante información, hai correo de contacto e teléfono de contacto. E se os parece, si tedes alguna cuestión.
Claro. Quería preguntar, ¿qué pasa cando rematemos 50 anos? Esa é unha das preguntas estrela. A ver, non hai experiencias a tan longo prazo, digamos, deste modelo, polo menos dentro do Estado español. Entón, ábrense un abanico de posibilidades. Pasados os 50 anos, a titularidade tanto do inmoble como do solo e das vivendas, lógicamente, volven a ser de titularidade municipal. Entón, aí poden acontecer distintas cousas, non? Por unha banda, o Concello podería asumir a explotación municipal dos alugueiros dese inmoble. Tamén podería volver a licitar a explotación dos alugueiros e que a propia cooperativa se presente de novo. É dicir, incluso podería, quen sabe, prorrogar o dereito de superficie que temos concedido, non? Pois unha cousa que sería lógico como acontece nos parkings subterráneos, que é unha cousa semellante. Entón, a 50 anos non sabemos o que pode acontecer. O que sí que podemos garantir, digamos, é a estabilidade durante ese tempo, durante eses 50 anos, e garantir que esas cotas mensuais non van subir ou se suben vai ser por un acordo entre todas as persoas ou incluso reducirse cando pasados 30 anos o crédito colectivo este amortizado. É o que podemos responder. Bueno, un plan B, o sea, claro, dentro de 50 anos non sabe que vai gobernar nada, non? Hai un plan B, para decirlo, que como diría Roy, o crédito en principio está sin pechar, pero suelen ser por 30 anos, e hai unha concesión do chan por 50 anos. Entón, o pago do crédito vai ser unha cuota fixa. E entón, unha vez que se remate pagar o crédito, se pode tomar diferentes decisións. Non pagamos nada, con a cuota, algo para pagar, pero non se paga ese crédito, se mantén esa cuota de tal maneira que tamén se fai peto para ter unha garantía, pois se hai que ou facer outra promoción ou no momento de negociar coa administración, pois hai que tamén poñer dinero. De todas formas, en 50 anos prácticamente non vimos estar ninguén dos que estamos agora no proxecto, así que como digo, non hai experiencias no Estado porque as primeiras son nos anos 2000 e son concesións incluso máis longas, pero sí que as experiencias en Uruguai, en Centro Europa, o que fixeron na totalidade delas é de prorrogar, porque, bueno, é algo que interesa as administracións, que vai, bueno, un problema de vivenda que está facilitando moito as cousas a administración. E no caso de Austria, pois, ao final, é incluso de incentivarlas, non solamente de retirar esas concesións, sino ao contrario, de incentivarlas e de favorecer que se repiten máis. Feito, falase moito, non, de colaboración público-privada, pero digamos que nos preferimos falar, ou é máis preciso falar de colaboración público-cooperativa ou público-comunitaria, porque estamos xerando vivenda, sí, para nós, como cooperativa, dun sitio comunitario, pero que, en última instancia, acabará sendo vivenda asequible, vivenda pública, porque retornará a propia administración. Hola, non sei se me escoita. Sí. Se me escoita? Sí. Bueno, o primeiro de todo, felicitarvos por ter chegado hasta aquí, porque estes procesos son difíciles e estades facendo un traballo de pioneiros, así que felicidades por ter esa terreno e estar traballando no proceso, iso é o primeiro, non? A segunda cousa é que as vantaxes de a cesión de uso das cooperativas de vivenda, a cesión de uso, que tedes explicado moi ben, son enormes e eu penso que efectivamente vai ser un modelo que vai tendo cada vez máis presencia, como xa o fai en moitos países europeos. Agora ben, o habitual, menos a onde chega o meu coñecemento dos modelos de cooperativas de vivenda de cesión de uso, é que a cooperativa é propietaria do terreno e do edificio que é sobre o terreno. E, por tanto, os cooperativistas son propietarios non de terceiro ben, non dun apartamento concreto, pero sí dunha acción da cooperativa, acción que, por tanto, herdan os seus fillos. É dicir, hai unha propiedade en cooperativa, pero hai unha propiedade. Eso
cambia radicalmente a situación que vos plantexades. A situación que vos plantexades é que en 50 anos a cooperativa e os cooperativistas non teñen nada. Todo volve ao Concello. Si se tratase dentro de 50 anos de un Concello progresista e comisión social, poderíamos estar todos de acordo. Pero lembrado que pasou en Madrid coas vivendas protegidas, que se venderon ao fondo buitre. Entón é un pouco triste que un esforzo feito con turismo e con unha visión social poda rematar convertíndose en un bo negocio para un fondo buitre. Por eso, eu creo que debe ser ter un grande esforzo para comprar o terreno e conseguir que o Concello, que agora é favorable, vos faga non unha cesión de 50 anos, sino que vos ven. Porque dese xeito o panorama cambia radicalmente. Os cooperativistas serían propietarios ou propietarios entre todos de unha acción de cooperativa que lle dá a tranquilidade de que esa inversión que fan poda pasar para os seus fillos. Pero ademais, ninguén se vai ver no risco dentro de 50 anos de que o poñan de patitas na rúa. Que ese é o maior problema que eu lle vexo aos propietarios de terreno. Estos son as miñas suspicacias personais e non sei por que sen así as cousas, pero sería o que me preocuparía. Gracias. Sí, e por iso, un pouco a resposta anterior vai un pouco aí nesa línea, non? Nesos diferentes escenarios e como plantexamos. De todas maneiras, tamén, o de ter propiedade do terreno, evidentemente, te cambia un pouco as cousas para ben e para mal. O sea, no económico, evidentemente, o mercado do terreno supón que se complexice bastante, que haxe que facer fronte a un crédito moito máis elevado, pero fora do económico tamén é o que decía Roy, que é algo que se plantexou dende hai moito tempo, de 8 anos, en buscar a maneira de feito se xuntaron con 3 ou 4 administracións locais, diría eu, para negociar o terreno, pola necesidade, o que decía Roy, de que isto é un problema que ten que non se pode resolver únicamente dende o privado, hai que involucrar a administración e se non están a cumprir co traballo de facilitar a vida pública, pois decirlle nós a maneira de que podan facelo, pero que non deixe de ser chan público, o sea, tampouco hai chan público de diferentes administracións e teñen que aproveitarlo para as demandas que sean sociais. Neste caso, a vivenda é urxente. Entón, hai que animar, hai que facer moito traballo pedagóxico e de ensinarles o modelo, a administración e tamén tema legislativo nas administracións con este tema, pois, nesta, evidentemente, non tiña ni idea porque non había antecedentes, porque ni siquiera en Galicia non tivemos incluso de outra forma de vivenda de organizar obradoiros de formación en xeral para perfis técnicos e en particular para técnicos de administración pública, pois para que coñezan, para que perdan o medo, para que saiban como hai que legislar, como hai que facer este tipo de pregos e sobre todo para poñer a disposición terrenos públicos que teñen que ser para o público, non? Tampouco patronizar e privatizar chan público tampouco vai ser a solución. Entón, neste caso, pois, con esas premisas, pois, decidimos cumprir esos principios, neste caso. É un pouco tamén, non só que se complexice o tema, que tamén vai en detrimento dun xunto importante da asequibilidade do propio proxecto. A parcela na que pretendemos situar o proxecto, a valoración que ten é 3.500.000 euros. É dicir, iso xa é un aforro de gastos previos moi importante, cando menos. Estamos falando de que o noso proxecto, en total, o edificio sen o solo, son 6.500.000 euros, máis ou menos. Que de aí temos unha axuda importante, ou esperamos contar con unha axuda importante do Plan Estatal de Vivenda, que seguramente vai aprobarse próximamente. Entón, se tivésemos que adquirir ese sol, para empezar, os bancos e as entidades de crédito non adoitan conceder créditos a adquisición de sol.
En Madrid, entre patios, non adquiriron o solo a través de tríodos, pero bueno, en xeral é bastante máis complicado. Entón, habería que subir, digamos, as cotas ou as aportacións iniciais e iría en detrimento das persoas que tamén formamos parte da cooperativa. Entendo o debate, pero, bueno, nós ao final o que pudemos facer este proxecto. E outra pregunta, vos dan un crédito sin ser propietarios do terreno? Damos un crédito hipotecario sin ser propietarios do terreno? O crédito, en principio, imos telo sobre o proxecto que teña licencia. Cando no propio prego, de feito, recollese... como era? Non me sei agora. Digamos que podemos hipotecar o dereito de superficie que temos. Está recollido nos propios pregos do Concello. Non sei se eso responde a tua pregunta. Realmente o que quero preguntar é se vos van dar un diñeiro de hipoteca sin ser propietarios do terreno, que supoño que xa o preguntar. Sí. E é un crédito que non sexa mancomunado ni solidario. O tedes que poñer avales personais cada unha das persoas que ides participar no proceso. A ver, ata agora onde temos falado coas entidades de crédito, con Fiare, teñen que facer un análise de todas as persoas socias que formamos parte da cooperativa, ver a nosa solvencia, etc. Pero penso que ata agora en ningún momento se falou de avales a nivel individual. Fiare financiou un proxecto en Asturias, non sei se coñecedes. Sí, a Xunta. Sí. Eles teñen a financiación de Fiare, pero, desde o meu punto de vista, o problema enorme que en lo que se meteron é que a súa hipoteca é mancomunada e solidaria. É dicir, que responden os socios que estén do que non paguen os demais. Isto está limitándoles e dificultándoles conseguir novos socios, porque mentras que son familia, el cuñado, fillo, tal, pois fíanse, pero unha persoa que chegue a meterse en vida ali, pois al final está asumindo unha responsabilidade polas cuotas dos demais, al ser unha hipoteca mancomunada, é un problema. Eu só quería preguntar, antes de unha aportación inicial e logo o pago do crédito. Tendes feito un cálculo aproximado o sea, non sabes que subvención que vamos a ocupar para andar o que tendes como escutar como quedaría o tema e logo se te hace unha aportación inicial e xa non digo a 50 anos, se os 3 anos por exemplo que vas, que pasa nese caso? As preguntas. Vamos a ver, hai dous pagos para as persoas que quedan para socias e todo vai ir evidentemente relacionado con os costes da promoción. Entón, hai unha chega inicial que basicamente tamén se corresponde, porque no crédito hai que facer unha chega inicial, como calquera hipoteca, non? Alrededor do 20%, non? Como orientado, e despois o resto en esos, por ser a 30 anos. Entón, elevado números, non ao final o que supón pois ese 20% é que aproximadamente como a chega inicial haxe que facer do orde dos 20.000 euros. Esa é unha chega inicial que vai ao capital social. Que quere dicir isto? Que no momento no que, por o que sexa, este abandonar o proxecto, ese capital social é devolto. Vale, persoa. Despois, o outro pago que hai que facer é unha cuota de uso que esta é mensual, é fixa, o sea, durante 30 anos pois, non variará, e que esa non é retornable. E esa anda no orde, por apuntar por concreto, se me invento, corrígeme, pero andaba ao redor, depende do tamaño da vivenda, porque hai vivendas de dos dormitorios e 3 dormitorios, e andaban entre 450 pequena e 750 grande. Sí, pero agora prescindimos dos estudios, así que seguramente 500, 750 para máis grande. E isto, claro, son estimacións económicas que temos feitas pois dentro do proxecto, actualizando os precios, tendo en conta
axudas e que por a conta que nos convén, pois tratan de estar afinados. Que pasa? Que non é o precio final dunha constructora dentro de 2 anos. Non sabemos como, ni tampouco sabemos a línea de axudas ou de beneficios que aparentemente se prevén que se tengan en casos de turismo. Cosa que non son cifras rarísimas. Claro, é dicir, temos ese estatus, o estudio de viabilidade económica está feito con datos de agosto de 2025. Non agora vamos redactar o proxecto básico, solicitar a licencia e os datos cada vez concretaránse, afinaránse máis. Si unha persoa ten interés no proxecto, que tiña que facer ou como se compromete inicialmente, posto que non hai datos finais, para que non entre si ou non, Unha reserva, non somos unha promotora. No, o que facemos, o que estamos facendo, bueno, na nosa página web temos un formulario de contacto onde cada persoa interesada pode utilizarnos os seus datos. O que estamos facendo son entrevistas individuais con cada persoa interesada, un pouco para resolver dúbidas, para coñecernos, porque unha cousa moi importante do proxecto, como xa dicimos, son os espazos comunitarios e vivir dun xeito, bueno, máis comunitario. Entón, para nós é importante entablar esas entrevistas individuais para resolver calquera dúbida, quedar en contacto, dar tempo para tomar esa decisión, porque é importante, e ir asistindo pouco a pouco os obradoiros que imos facendo para tomar decisións, para participar do diseño colectivo, de, bueno, pois como imaginas a tua vivenda, como imaginas os espacios comunitarios, como imaginas a tua vida, que necesidades vas ter. Por exemplo, unha das cousas que saía moito era o tema dos cuidados, non? Algunas persoas maiores que precisan un espazo seguramente para un cuidador, pois que queren que a súa vivenda estea a máis próxima posible dese espazo para que poida ser útil. Bueno, todo este tipo de cousas. Entón, é cuestión de eso, facilitarnos os teus datos ou quen queira, facer unha serie de entrevistas ou, bueno, para ir coñecéndonos e resolver dúbidas. Non unha reserva como tal, digamos que o momento de entrada na cooperativa é cando se fai a aportación de capital social. Ese é o inicio, digamos, por así decirlo, da reserva, que é como que xa comezas a entrar na lista de OAM, por así decirlo. Non, os 20.000 non, porque, claro, a ver, por unha parte está darse de alta na cooperativa como socio, e despois esa aportación inicial de capital aínda non temos a decisión tomada como queremos repartila en distintas fases, porque un momento vai ser cando rematemos o proxecto básico, no momento de solicitar a licencia, aí vai, pois, poñeremos unha cantidad dese capital inicial, outra será no momento de redactar o proxecto de execución e no momento de iniciar as obras, seguramente o repartamos así. Aínda non temos concretado como imos facer ese reparto de capital. E non sei se é algo máis. Pechamos. Perdón, hago unha segunda pregunta, pero relacionado un pouco con eso. Vale, imagina que me fago cooperativista e que, por desgracia, morro antes de que cheguen os 50 anos. Que pasa? Pode entrar outra persoa como cooperativista ou se quixera deixar para un fillo ou unha parella, sería posible? A ver, nós sempre falamos de unidades de convivencia, non? Pois, digamos que o dereito de uso non é herdable, pero sí que é transmitible entre persoas da mesma unidade de convivencia. Se ti morres, queda a tua parella ou teu fillo que convive contigo, sí que pasaría a ter ese dereito de uso da vivenda. Se ti morres, o teu fillo vive noutra parte, ou a tua parella, ou o que sexa, o que se lle transmite ao teu herdeiro é o capital inicial que aportaches, non as cotas, o capital inicial, digamos, eses 20.000 euros. Vale, eses 20.000 euros sí que se retornan. Con este tema que estamos ahora mismo,
Y en caso de que un familiar que no es unidad de convivencia quiere habitar ese sitio que ha dejado su padre, madre, hermano, o quien sea, pero quiere habitarlo también por todo lo que hay en eso, por lo que ha quedado, por el mobiliario, por los recuerdos, por lo que sea. En ese caso se le devuelve el capital al familiar directo que quede, ¿no? Pero no puede hacerse igual, seguir viviendo o irse a vivir a ese sitio. Se le devuelve el capital a la persona, al familiar directo, ¿no? Bien. Pero no puede poner el capital y habitar ese sitio. Si non hai xente na cola, claro, pois sí que podería. Claro, e aquí o que en xeral, o sea, a motivación principal deste modelo da cooperativa é que xerar vivendas para habitalas. Isto, o sea, non parece algo moi obvio, non? Pero por unha banda, por todo o modelo, por o tema de especulación que ten un lado, e despois tamén por este tipo de cuestións que está desplazando e que nós tamén nos preguntamos en su momento, evidentemente, como facer, pode parecer un pouco como polémico, non de acordo, pero que se procura finalmente é que a xente que queira habitar esa vivenda, pois que poda, non? E de feito agora, non é por aí como carro no peito e tal, pero agora xa empeza a haber algunhas tipoloxías lista da garda, non? De xente. E entón é xente que se está nesa lista da garda en un momento do proxecto como está agora, é xente que interesa moito o modelo e que quere habitar neste tipo de vivendas. Entón o ideal é facilitar, e se levan pois un tempo ou anos esperando e siguen en sintonía do proxecto, pois bueno, o normal é que a xente que leva esperando na lista da garda pois que teña prioridades sobre unha persoa que o mellor pois ten outra cidade ou mellor ni sequera coñece o modelo e non lle gusta. Esa é un pouco a razón de facer isto coas grandes. Mira, é unha casuística que bastante frecuente neste país. O que ten a casa da aldea, pero a muller da aldea non é a súa primeira residencia, pode optar en Si esa vivenda da aldea non está no término municipal de Coruña, sí. A ver, por estatutos temos recollido claro, a ver, hai dous condicionantes, non son os do prego da licitación do Concello, onde sí que marca que non podes ter unha vivenda no termo municipal da Coruña, e outros son os condicionantes que marcamos nós nos estatutos. Nos nosos estatutos está recollido que non podes ter outra vivenda en propiedade. Claro, que pasa? Se é unha vivenda que está en estado ruinoso, que non está habitable, que é unha herdanza repartida entre varias persoas, da que ao mellor é unha vivenda da que non podes facer uso, casuísticas similares, como son requisitos que marcamos nós nos nosos estatutos, podemos corrixir, non? É dicir, pois, unha vivenda nesas situacións, pois sí que poderías ser socio da cooperativa. Non sei. E creo incluso, senón, tendo a alugada, sí, efectivamente, tendo alugada a vivenda a un prezo asequible. Porque, Claro, se está habitada por un familiar, non sei. sí. Pues, nada, si non tedes máis preguntas, pois iso. Agradecerles a vos que está encinados, que van a estar aquí 50 anos que tantos como que levamos nos, que creo que acabamos de cumplir, pois seguro que temos a oportunidade de volver a falar disto. Gracias por... Bueno,